Prisciliano, obispo galego axusticiado no século IV en Tréveris, e María Soliño no 1680 en Cangas, teñen honor de ser pioneiros da heterodoxia en Galicia. Despois viñeron outros, pois esta tradición, a de ser distintos, sempre tivo moito tirón nesta terra de néboa. Chamámoslles heterodoxos, malditos, hippies, roqueiros ou simplemente raros demais. Ir contracorrente non sempre quere decir que se colla o camiño equivocado. O paso do tempo tennos demostrado en moitísimas ocasións o contrario. De estar contra o mundo, de ir por libre, ser obstinado, é do que imos falar en Naqueles tempos. Ir á contra é un estado de ánimo cíclico que se reproduce en calquera tempo e espazo. Os anglosaxóns descríbeno con moitos matices: outsider, maverick, borderline, hippie. Aquí sintetizámolo en tres ideas básicas: rachar con todo, ser obstinado, botarlle valor. Me llamo Carlos Oroza y estuve en el mapa de los precios clandestinos. El movimiento beat es el movimiento de la contracultura cuando entra la revisión contracultural que surge en las universidades, ¿no? No es la anticultura, sino es la cultura, pero en revisión, poniendo en duda todo y haciendo un movimiento, aventando la cultura y refrescándola, abrir una puerta para que entre en las bibliotecas y entre en los museos de la palabra la frescura del tiempo, ¿no? Carlos Oroza es uno de los recuerdos fascinantes, fantasmagóricos de la época. Es un personaje evidentemente con una personalidad arrolladora, ¿no? Él solo era un espectáculo, una orquesta. Un lume que nos queda. Quiere salir, puede. Era tan popular en Madrid, era tan querido, que llegaba al Café Gijón o al Café Lyon y todos los intelectuales le respetaban. Raúl del Pozo, que escribía, aún lo nombró antes de ayer en su columna. Íbamos allí al Café Gijón, en fin, porque no teníamos pensiones o no las pagábamos, y nos íbamos allí a refugiarnos del frío, y allí estaba el maldito de los malditos. Era pues una especie de Valle Inclán esquivo, de Valle Inclán delgado, flaco, que le parecía un poco a Victorio de Gassman. A Carlos Oroza nunca se lle viu moito por Viveiro, a vila onde naceu. As primeiras noticias deste poeta galego veñen de Madrid, onde deixou moito predicamento e moitísimos amigos. Cara a mediados dos 70 volveu a Galicia, onde se converteu en parte da paisaxe urbana dos cafés de cidades como Vigo e Pontevedra. Unha certa lenda e historias contradictorias rodearon sempre o poeta. A súa obra é reducida, os seus recitais puntuais e as súas aparicións mediáticas escasas. Era una estrella, iban a verlo. Bueno, cuando hacía recitales en la universidad, era un poeta de culto. Y mucha gente importante, incluso ricos y burgueses, iban a verlo. En la Universidad de Madrid recitó, en los 60, cuando yo lo conocí, recitó allí varios poemas combativos y salió a hombros, chico. Salió a hombros de la Universidad de Madrid en el año 67, puede ser. 67 puede ser. Él era también amigo de toreros, de Paco Camino. Entonces nosotros recitábamos en un cassette poemas, y él, más el que yo brevemente, y él se los vendía a los toreros, y los toreros sacaban su billetera y le daban 7 o 8 billetes de 1000 pesetas, y él quedaba encantado, y era el jefe, ¿no? Un gran poeta. Él vivía en una humilde pensión, y yo iba a visitarlo y se quedaba 4 días encerrado con sus hierbas, bebiendo agua de una especie de porrón, y no bebía más que agua. Recitaba Malú y llenaba la habitación de incienso, ¿no? Después, como un gran santón, decía que a las chicas que había que desnudarse y que había que entregarse al amor. Este nin comía, nin bebía, el estaba sempre eso, co seu asunto espiritual. En fin, e todas as mulleres enamoradas de Carlitos. Demorando mis pasos por las sombras una vez me escupiste cenizas en los ojos. Y yo te dije: sigue, sigue, sigue. Te me adelantas, tengo miedo. Estás golpeando al mundo. Pero tú me das Malú, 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 para llegar arriba. Oh Eva, Évame, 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 Malú. Carlos Oroza, un home que viviu e vive a vida ao seu aire, seducindo fundamentalmente coas palabras. Que yo, con el mundo de la imagen, tengo mis dudas, ¿no? Es un mundo hipnótico, represivo y sometedor. De hecho, las palabras tienen más capacidad de sueño y de traslado que la propia imagen. No sé quién fue el que dijo que vale más una imagen que mil palabras. Me parece una solemne majadería, puesto que la realidad sí existe porque está nombrada. Eso eran os chinos, decían que era un proverbio chino. Bueno, no lo creo, porque generalmente la cultura china está fundamentada en la palabra, ¿no? Claro. Y la meditación, y en la oración, en el rezo y en la poesía. Es una poesía hecha, es una palabra en el propio verbo, ¿no? Me parece que la televisión está muy bien para el mundo del espectáculo, para gente que necesita promocionarse, para cantantes como Julio Iglesias, que es un producto de la televisión, naturalmente, y de la prensa. Pero el mundo de la poesía, el mundo de la pintura es más autónomo, ¿no? Necesita un cierto recogimiento, ¿no? Pero vos, Inspeccionarse, y meterse más hacia adentro, ¿no? La poesía es como una religión, ¿no? Carlos Oroza aparece nunha antoloxía de poetas de todo o mundo da xeración beat dos anos 60 publicada nos Estados Unidos. O seu estilo sobrio ten moito que ver con esa imaxe de poeta da vida. A través de mis lecturas del Tao y de cosas de la India, empecé a construir la poesía a base de elementos mántricos. Eso es una manera de respirar el poema, ¿no? Es cuando nace una nueva poesía en el mundo que rompe todo el sistema métrico y entra en el ritmo de la palabra per se. Y después, en un momento de reposo, en un momento de tranquilidad, cierro los ojos y empieza el poema a zumbarme, a cantarme al oído. Me imagino un incendio en la India, un fuego propagado en Europa. ¿Quién moverá las llamas? Tus pies. Eternamente tus pies salpicados de sol y de peces, por una mañana sin tiempo que tendrá por los siglos de los siglos una legua de iluminados. Cuando camino, pues a veces voy construyendo poemas, ¿no? Con el ritmo de mis propios pasos, ¿no? El ritmo que llevo en el pasear, ¿no? En Vigo é unha presencia constante, non? De aí na rúa, sempre paseando, sempre atopas por algún sitio, é fácil de atopar alí xunto á cafetería do Museo de Arte Contemporáneo e tal. Sigue sendo un tipo extraordinario. Carlos é un rebelde, Carlos é un poeta dos grandes. É un gran rapsoda, é un gran recitador da súa propia, é un actor, vamos. Carlos Oroza está máis preto dos 100 anos que dos 90. A súa presenza e a súa obra nunca deixou de despertar curiosidade nas sucesivas xeracións de mozos, sobre todo dos músicos, que atopan na métrica e na cadencia orociana un espazo de inspiración e liberdade. Hoy en ferragosto, julio triste, prohibido, inasequible, solo. Oh Eva, Évame, Eva, Évame si me transito. La poesía no es literatura, es una especie de canto, no es rima, es un canto interior y es a pesar de uno mismo. El que nazca con esa estrella va perdido para toda la vida, ¿no? Porque es la respiración más profunda que hay, ¿no? Es verdaderamente la gran poesía, es hermana gemela de la música, no de la rima, sino del ritmo interior, ¿no? Está mucho más cerca del rock, la gran poesía, que de otra cosa, ¿no? E pois estaba brincando, e pois llevaba un bicho que había salido por su boca, e era Poe, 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 Poe haciendo ruidos con el agua, Poe besando por el alma de la playa. 1951, Jack Kerouac remata a escritura do Camiño, a Biblia da contracultura americana. En 1964, Bob Dylan grava a canción The Times They Are Changing, o himno da protesta hippie. 1967. 50.000 manifestantes intentan en Washington que levite o edificio do Pentágono para que remate a guerra de Vietnam. O movimento da Beat Generation ten moita relación coa música, nun principio co jazz e despois con eso que foi a psicodelia. Dentro da psicodelia, seguramente un grupo máis emblemático que mellor representa este sonido foron Grateful Dead, sempre reivindicados e sempre de permanente actualidade. Buceando un pouquiño nas relacións desta música con Galicia, descubrimos algo moi curioso. Resulta que Jerry García, que era o líder do grupo Alma Mater, ten orixes galegas. Concretamente, o seu avó era da provincia da Coruña, de Sada. Marchou para Estados Unidos, para San Francisco, e alí quedou convertido casi casi nun americano moito máis americano que os propios americanos. É a época de eclosión dos paraísos artificiais. Había un elemento de resposta, digamos, ao establecido a través do consumo de drogas. Isto é así porque o consumo de drogas marcaba un estilo de vida. Non é só que se fumaran porros ou que a xente tomara ácidos. É que o consumo, digamos, é como elemento de resposta a esa cultura establecida, era un estilo de vida, ¿no? Era un verdadeiro estilo de vida. Era una experiencia mística, es decir, el poeta Allen Ginsberg tomaba LSD para abrir la percepción, el escritor Aldous Huxley, recuerda, el gran escritor un poco olvidado, abría las puertas de la mente y tomaba LSD. Julian Huxley, su hermano, que era químico, también. El autor del Camino, Kerouac, también. Entonces era una experiencia para vivir, pero después cambió de ser una experiencia a un viaje a la muerte. De eso acaba con la filosofía de los 60 y de los 70. En el año 70, viendo una juventud tan pura, tan combativa, se inundaron los barrios de drogas duras. El sistema metió heroína por doquier. Y todos los chicos de los barrios abandonaron el grito y se hicieron yonkis. Y hay una generación completa en tumbas, muchas de ellas sin numerar y anónimas. Ese fue el final del underground. Noguerol ten unha vida de poeta maldito. Podría ser un Rimbaud si se hubieran dado outras circunstancias. El empeza un pouco con Oroza en certa época, despois se distancian, e el continúa a súa línea poética, pero tamén a súa vida poética. El vive en Madrid anos de movida, de cambalache, os anos en que el toca un pouco, digamos, o punto máis alto é cando fai as letras para Miguel Ríos do disco Extraño señor Escaparate. Me llamaba Miguel Ríos y me decía: "Vamos a quemar la noche". Y salíamos por Madrid y recorríamos todos los garitos, nos metíamos por el lado oscuro y ahí había una fiebre en que la letra salía bien, salía con pureza. Non se sabe se por gana de transgredir ou por unha tendencia natural a meterse en problemas. O caso é que de volta a Galicia, este poeta da vida deixouse tentar polo lado escuro e entrou en relación cun grupo de portugueses que convertía papel cuxé en billetes de 5.000 pesetas. A relación de Jaime co diñeiro sempre foi moi peculiar porque foi unha persona que o diñeiro non lle deu gran importancia e así como o tiña o gastaba con xenerosidade. Fíjate, Eduardo Ivars, siempre recordado, en Madrid, con el que salía todas las noches, siempre me decía que yo no era un buen poeta, sobre todo un buen poeta contestatario, porque no había estado en una celda. Y era verdad, él estuvo unos meses. Entonces, cierto día en Verín, ocurrió que, contestando el sistema económico, conecté con determinadas personas que tenían billetes falsos. Esta es la realidad. Entonces yo iba con esta persona que llevaba los billetes acompañándolo y lamentablemente no éramos muy astutos tampoco y el dinero venía de Oporto, de un individuo que lo hacía allí. Para nosotros era una actitud combativa, el dinero falso contra el sistema, eso es importante. El dinero es la síntesis de la vida, si tú manejas otra clase de dinero ya juegas con el sistema, ¿no? Eso es una actitud libertaria. A celebración dun traballo artístico tan ben feito, en palabras do propio Noguerol, eclipsaría as precaucións que se deben tomar nestes casos e pasou o que case sempre pasa. Os detectaban facilmente, os detectaron facilísimamente porque se iban de Verín a Ourense parando en pobos como Abavides, Trasmiras, e claro, entraban nun bar, pagaban cun billete de 1000, collían a volta e iban deixando un regueiro de billetes falsos dous tipos que eran inconfundibles. Entonces, bueno, os pillaron en un pispás, ¿no? Entonces me pasé un tiempo aquí en Pereiro de Aguiar, donde creé una emisora de radio, hicimos actos culturales y me pasé allí 3 o 4 meses, pues bastante bien. Ahora ya le puedo decir a mi amigo Eduardo que sí he estado en una prisión, que me faltaba, lo quería, yo quería estar en una prisión, necesitaba pasar por ese lado oscuro. Nacer como he nacido yo allí en Verín es un asunto con cierta magia, porque era el tiempo del contrabando, ¿no? Del Verín clandestino, ¿no? De las señoras que entraban en el comercio de mi padre gordas, como si tuvieran de 9 meses y salían delgadas, es decir, que dejaban allí su café. Entonces yo crecí en aquel Verín un poco clandestino, lleno de tipos populares, mucho tipo enloquecido, y una villa con cierta aura, con mucha personalidad, una villa sobre todo clandestina. Un animal cuando corre por la frontera no sabe si es de un lado o del otro, ¿no? Olía a caldo verde, a vino de Valpaços, a transgresión, a bacalao a la portuguesa, a clandestinidad y a otra moral alejada del pragmatismo que nos agobia. Por supuesto, yo hablo castellano y hablo gallego, mejor castellano, pero el alma, mi blues, mi respiro es galaico, más que galaico fronterizo. Lo importante es el sentimiento, no lo que hablas, ¿no? Yo puedo hablar castellano, pero ser a veces casi desesperadamente galaico y muy ourensano, ¿no? Jaime Noguerol é un letrista de referencia dentro dese rock urbano madrileño dos anos 70. Artistas como Miguel Ríos, como o grupo Cucharada, como a mismísima galega Luz Casal, teñen cantado algunhas cancións donde el tivo moito que ver nos seus textos. Agora mesmo, por exemplo, estou pensando nesa mítica canción emblemática, ese Bienvenidos, estou pensando, por exemplo, en temas como Generación Límite, ou incluso estou pensando nunha canción moi bonita de Miguel Ríos, Extraños, Extraños en el escaparate. Que Generación Límite marca un momento histórico, es decir, se acaban los sueños, se acaban los sueños de los 60, los sueños de un mundo de paz, de un mundo de amor, de una democracia verdadera, se acaban todo eso y entramos en el movimiento punk. El cambio es psíquico, decían los de los 60, si le vas a dar, si ves a tu enemigo, dale una flor, ¿no? Pero el punk le responde, sí, dale la flor, pero tírale también el tiesto. Ese fue el cambio que hubo en Europa. Entonces nosotros decimos, sales de la generación límite si encuentras un propio sueño, tu sueño colectivo o un sueño individual por el que luchar. Este es lo que queremos decir con la generación límite. Oroza e Noguerol viviron os seus anos capitalinos naquel momento de efervescencia do rock urbano madrileño, de grupos como Asfalto, Ñu, Barón Rojo, Cucharada. Galicia tiñamos outro tempo moi distinto. É o momento en que hai que poñer a mirada en NH. Los NH sí los vi porque eran de Santiago y a mí me habían gustado mucho, sí. Solos muy largos de guitarra, tocaban muy bien, yo recuerdo eso, eran buenos instrumentistas. Eu era un fan de NHU. Cando me chamaron, vamos, que é como si te chaman os Rolling Stones vamos, a mí me gustaba máis NHU que os Stones naquela época. Ao lado deles, King Crimson era un xogo de nenos. Entón, claro, é unha música super complicada, super especial. Facíamos o que queríamos, a ese nivel, dicíamos, con NHU non transiximos. Íbamos ao ensaio ás 9 da mañán, como se fora un traballo. Salíamos á 1:30, pola tarde das 4 ás 9, estábamos alí todo o día metidos. Cando salíamos polas noites, salíamos sempre os mismos, salíamos todos xuntos tamén, entonces chegamos a ter unha conexión moi grande, non? Éramos raros, eh? Na pinta e todo xa tiñamos... Xa me acordo que íbamos a tocar pos pueblos a veces e tal, e bueno, baixábamos da furgoneta e empezaba a mirar pa nós e, Dios mío, dicían que trouxemos aquí, non? E eu me acordo, por exemplo, que tocamos na aula de cultura e tuvémonos que facer números para ir a tocar aí, porque aí daquela iban a tocar solo, era música clásica, non? Eran os que iban. Tuvemos que ir a falar co dueño, contarlle mentiras, dicirlle que tiñamos violís, algún violonchelo, que era unha música galega e tal, con gaitas, encheuse a sala, encheuse donde, afora donde estaban as exposicións, a xente sentada no suelo tamén, e incluso chegaron a romper a porta para entrar. Cancións de case 10 minutos, temas longos, incluso que permitían nos directos un certo desenvolvemento, os solos de algúns instrumentos podían durar 4 ou 5 minutos. Aí estaba unha influencia básica que era do grupo King Crimson, concretamente de un disco santo e seña desta maneira de entender a música, que era ese famosísimo In the Court of the Crimson King. Creo que isto era un pouco a base que servía de inspiración, espello donde se miraban NH. Xeira e Abrente eran os selos discográficos galegos que digamos que eran como unha ramificación, que tiñan o seu alien natal en Madrid, non? Dentro deste momento de enormes posibilidades de gravar, NHU tamén tiveron a súa Pero claro, os produtores eran conscientes de que non estaban diante dun grupo eminentemente comercial. Eu tiña unha historia na miña cabeza de facer música galega mezclada con rock. O sea, un rock, pero con gaitas, por decirlo de alguna manera. Bueno, me dicen que sí, no hay problema, tal. Entonces, bueno, muy bien. Se van a grabar a Madrid y tal, y me llama de la productora. Y digo, bueno, no sé qué tal, bueno, me pasan la cinta y ay, mi madre querida. <laughs> Duro, duro. Bueno, pero duro. Cando fixamos as mezclas, era unha casa de tolos, porque o tío deixounos poñer a cada un de nós no seu instrumento. Entón empezamos aí, cada un fedellaba no seu, non? Entonces, claro, aí está, a guitarra está altísima, tal, porque según, entende, é o son del, son do ingeniero de sacarvos de aí que vos dou un sopapo a todos, sacar as mans da mesa, pero non, el encantado porque tiña medo, tiña pánico do que fora a salir, non? El non se enteraba, nin cando empezaba unha canción onde acababa outra, nin estaba acostumbrado pois a gravar outras cousas, non? Cando me acordo cando escoitei a primeira vez que chegou o disco en Santiago, levamos un pau. Cando escoitamos, joder, que pena, madre. Pese ás escasas vendas e aos poucos exemplares que a discográfica puxo no mercado, o disco de NHU, un acrónimo inspirado no grupo hippie It's a Beautiful Day, non pasou desapercibido para esa inmensa minoría que actualmente o colocou entre os favoritos das subastas de eBay. Era un grupo difícil de vender. Muy improvisado, muy fresco, se basaba en estruturas moi atonales e arrítmicas. Entón, era moi revolucionaria, música moi revolucionaria. Eu víaos como unha xente aparte, non? Uns monstruos musicais de, vamos, porque para min hai moitas cousas que aínda hoxe son incomprensibles, non? Garea, Gandío, Abal, digamos que era un pouco o núcleo duro, o núcleo estable da formación. Pero logo non temos que esquecer, por exemplo, que xente como Emilio Cao pasou polo grupo ou Cuchús Pimentel, un home Diante do que temos realmente que sacarnos o sombreiro, porque sí que exemplificaba eso que tanto admiramos moitas veces nos artistas, o feito de ir eu contra o mundo. O meu tema, o monotema meu é a música, o sea, se non falo de música non falo de nada. A mí non me fales de fútbol, non me fales de cociña, non me invites ao cine, non me invites a cear porque me fas unha putada. Sempre quixen tocar flamenco, non? Pero é algo aquí nesta terra moi complicado. Entón, claro, os meus colegas tocaban jazz, outro tocaba, pois eu xuntábame con todos a tocar, porque claro, quería tocar, inda que non fora flamenco, pois facer música e integrarme nese mundo e aprender. Chegou un momento na miña vida que a xente non sabía se era un guitarrista de flamenco, era un guitarrista de rock ou era un guitarrista de jazz. Entón, cortei o rollo da guitarra eléctrica, de todo, o que non fora flamenco máis ou menos puro, para que a xente tuvera claro o que eu era ou o que eu intentaba ser. Hai un sustrato ibérico común do que sale o flamenco, do que sale a música galega, do que sale a jota aragonesa, pero eso, vamos, eu sinto o galego, a música galega non está tan lonxe do flamenco, está pertísimo, simplemente é un outro punto de vista sobre o mesmo, non? As teses de Cuchus Pimentel, ou mellor dito, o seu encasillamento na música flamenca, orixinaron unha forte polémica no Parlamento de Galicia na celebración do seu 25 aniversario. Eu fixen o himno galego pola partitura. Estades todos equivocados, tío. É que tocou o himno por bulería. Eu digo, oye, non mintas que son eu sei o que fago. É que tocaches o himno por bulería. E despois, claro, todo o mundo oye a voz, nadie se preocupa de chequear. Eso saliu na primeira páxina da prensa durante semanas. E cartas ao director falando pestes de min. E logo está Carlos Núñez facendo música brasileira e Uxía tal, igual, o sea, e despois a música galega que se vende non existe como tal, é música irlandesa. Entón, por que coño eu non podo tocar o que me apetece, o que me sale da alma? Os coches xa poden circular pola Ponte Berrande. 10 anos despois, o grupo vigués Siniestro Total grava a canción Yo ya fui a Cangas do Morrazo. Un grupo de veciños asalta o concello retendo ao alcalde Lois Pena durante varias horas. Era unha época na que a xente do Morrazo andaba alterada. Os estaleiros, a pesca de altura, a de baixura, os impostos municipais, o club de fútbol Alondras, os accesos á autoestrada, a peaxe, Lois Pena, a SGAE e as incansables, aquelas mulleres que obterían os seus minutos de gloria televisiva. Así andaba o Morrazo. Pero que non se nos esqueza que aínda estaban por aí polo medio os heavies do Morrazo, que eran, digamos que, a cara menos amable, a cara máis oculta daquelo que xa comezaba a funcionar en Vigo, que era a famosa movida. Vir a Cangas era toda unha aventura, pero unha aventura divertidísima. Tiñamos que coller o barco, vir pa aquí, no barco xuntábamos uns outros as cervexas, falábamos, mirábamos o concerto, o remate do concerto tiñamos que voltar e non había maneira. Íbamos po porto, quedábamos alí nas redes, a veces durmindo, a veces charlando, xa era unha noite. Esas son as vivencias maravillosas. Desde as 4 da tarde, os concertos empezaban ás 11, 12 da noite. Sabíabas en Cangas, centro o desconcerto un pouco apartadiño de Cangas, pero en Cangas xa mirabas rular, as, como din os suaves, las chupas de cuero y los pantalones vaqueros, non? Primeira tal, logo iban peregrinación, Hacia o templo, que era o disconcierto. Viña moita xente de fora, moitísima, moita xente de Pontevedra, de Vilagarcía, tamén de Vigo. E bueno, aquilo eran noites gloriosas. Os do Morrazo eran, para nós eran así os heavies de verdad, os que traían daquela a Muro a tocar, traían as grandes bandas, de feito Astarot, que era o grupo que era así heavy metal, non, e os primeiros tipos que vin así con muñequeras de pinchos e toda esta historia eran os do Morrazo. As bandas que había en Vigo de heavy metal non eran moitas en comparación coa canteira musical que había aquí no Morrazo. Sí, eu penso que a xente do Morrazo é un pouco peculiar, un pouco especial, non? Penso que a filosofía que transmitía o heavy metal nos 80 e o hard rock iba moito coa forma de ser da xente do Morrazo. Do Morrazo sí que hai un sentimento común de pertenza a unha comarca moi especial, e ese sentimento desenrólase no triángulo, digamos, Bueu, Cangas, Moaña. Os tres pobos son tres vilas mariñeiras, de maneira que cando nos 80, estamos a falar finais dos 70, 80, os discos que eses discos de rock que eran encontráveis en Galicia e en España, algúns deles chegaban ao Morrazo nos barcos do Gran Sol. Íbamos aos locales a escoitar música, a falar cos amigos e a tomar unhas cervezas. Pero non nos valía calquera local, tiña que ser un local onde pincharan a música que a nós nos gustaba. Porque se entrabas nun local e sonaban cousas que non che gustaban, eso púñache de mala e marchabas. Todo Dios compraba, por exemplo, o rock de luz, a heavy rock, falábamos dos artistas, tal, o sea, que había unha non era ir a tomar unha guarimba e falar, no. Se falaban dos guitarras, os conciertos que viñan, era como a concentración motera rockstar. A época gloriosa do desconcerto comeza a finais dos 80, cando colle a sala, nos chamámoslle Toño do Rubio, non? E o primeiro concerto que monta é o Dr. Feelgood. Pero non os Dr. Feelgood descafeinados, non, os Dr. Feelgood auténticos, auténticos. E logo veñen os Uriah Heep, e logo veñen os Saxon, iso entre as bandas internacionais. E logo tamén viñan os históricos, a Barón Rojo, Asfalto, Ñu, Rosendo. Cando era a Sala Saturno 3, fletábamos autobuses de Vigo, de Ferrol, para cada concierto. O sea, tiñamos un servicio de autobuses Ribeira, Santiago, o sea, digamos que Cangas nos anos 80 era a sala de rock de Galicia, incluso ten vido xente de Asturias e do País Vasco. O seu estilo musical era ecléctico. Podíamos escoitar unhas pinceladas de rock, un poquiño de pop rock, incluso as influencias da psicodélica, por suposto o rock sinfónico, valía prácticamente todo, polo menos en canto a música. Pero eso sí, o importante para eles era non pasar desapercibidos e ser xenuínos tanto na súa música como no seu comportamento. A verdade é que os Ponla triunfaban no Morrazo. Os primeiros en despertar o sentimento heavy metal foron os Ponlas. Andaban no 79 78 con chupas de cuero por Cangas, e vivían nunha casa como digamos ocupa. Un deles, o que quen foi quen trouxo toda a movida pa aquí, era un tío que estaba embarcado e xa estaba en Ámsterdam, estaba en Alemania, estaba pa aquí, pa lá, e foi quen trouxo todos os grupos, todo o heavy metal. Mercaron unha furgoneta que se fixo moi famosa. Eles, cando non tiñan onde tocar o fin de semana, collían a furgoneta, pois, chegaban a un pueblo, miraban un sitio onde se pudera enchufar, collían a electricidade, enchufaban, empezaban a tocar, de seguido empezaba a xente a aglomerarse en torno deles, e logo pasaban a boina pa pedir a voluntade, non? Coincidimos con ellos en dos conciertos. Uno en Vilaboa, que fue fantástico. Absolutamente fantástico porque era ellos, nosotros y una orquesta. Y eran las fiestas del pueblo. Y en el medio del concierto pasa la procesión. Naturalmente, seguimos tocando. Al final terminamos tocando los de la orquesta, nosotros, y ponla todos juntos. Bueno, fue fabuloso, estábamos muy locos, era prácticamente, como digo yo, estaban tan locos como nosotros. Nosotros éramos, si queres, máis atrevidos non é que fóramos máis mellores que, pero atrevidos sí. Atrevíamonos con todo. Saliu de Ponla porque non sei quen dixo que estábamos da Ponla. Un día alguén puxo con dúas Ns e dixemos, coño, este é un nombre máis comercial, máis Rafael con PH. La canción máis conocida tal era o Lume na Cona, que foi un éxito incluso cuando tocamos en Castrelos moita xente despois dicía «Ei, Lume na Cona» e tal, pero... E despois temos unha que se chamaba Jamás te enterarás, Se Libre, Esnifando Pimentón... E alguén nos propuso de gravar, pero nosotros queríamos ir a gravar a Londres. Ou se non, conseguir os cartos por nosa conta e ir a gravalo. Eu que sei, era unha mentalidad, se queres, moi atrevida, moi atrevida. E mentras os Ponla despreciaban esa posibilidade de gravar a moi poquiños quilómetros, en Portonovo, un grupo de rapaces descubría unha conexión que ata entón parece que a ninguén se lle ocurrira. Os Goma 2 son o primeiro grupo de rock galego en galego. Eran de Portonovo. Os membros proviñan dun grupo de gaitas que se chamaban os Gatiños, que nun momento dado deciden facer un grupo de rock, iso sí, introducindo a gaita. Non éramos músicos de conservatorio, entonces era un pouco así, bueno, ti o teclado, <laughs> outro gustaba máis a gaita, outro gustaba máis a guitarra. Eu como tocaba no grupo de gaitas, tocaba as vieiras, eu tocaba as vieiras, despois no seguinte grupo toquei o tambor, bueno, pois a min tocaba a percusión, entonces, bueno, toca a batería. <laughs> Entonces, como éramos gaiteiros, bueno, pois introducimos a gaita, probamos a ver que tal sonaba, e sonaba ben, e dicimos, bueno, ostras, pois queda ben, pois facemos rock and roll con gaita. Unha gaita se desafina cunha facilidade increíble. A veces, mentras tocas, deixas a gaita aí colga en calquer lado, que se a temperatura, que si tal, vas, empezas a tocar outra vez e xa, ou que se lle foi a saliva, non? Que quedou aí metida na palleta, era complicado. Gravaron un disco moi peculiar, moi variado, porque ao lado de pezas moi comerciais, tamén introducían pezas cercanas ao rock sinfónico, moi pretenciosas, era un álbum moi ecléctico, non? E bueno, sonaron, especialmente as pezas máis comerciais, como o Galiñeiro, sonaron moito nas radios. Actuamos bastante por toda Galicia, pero de repente veunos a Mili. A Mili rompeunos, desfíxonos totalmente. E aí quedou, pero bueno, os Goma 2 son o antecedente dos Resentidos en canto a rock en galego, e penso que o referente directo do Bravú. O grupo de rock sinfónico inglés Camel actúa no Pabillón de Deportes de Pontevedra. A alemana Nina Hagen repite no mesmo escenario o ano seguinte. E los Ramones descargan enerxía e punk rock en Riazor. O dos Ramones foi un concerto mítico no que ademais atoparían a súa primeira gran oportunidade un grupo ourensán que tocaba nun bar de colegas e que se facían chamar Los Suaves. Nosotros éramos una isla en el desierto, entre los que tocaban en las orquestas y los que se dedicaban al jazz. Nosotros nos veían como, al principio nos veían como La gente estaban con el Miles Davis, el John Coltrane, y nos veían como estos cuatro locos que no saben tocar. Por que é tan importante ese concerto de Ramones? Moi fácil, porque Rachan un pouco con ese virtuosismo. Eles transmiten a todos os que estábamos alí no seu concerto a posibilidade de que todos podemos subir a un escenario, rasgar catro cordas nunha guitarra, comprar unha chupa de coiro e inmediatamente transmitir eso que eles nos traían, que non é outra cousa que a vitalidade do punk naquel momento, non? Estáis locos, nos matan, joder, non veis lo que está pasando, joder. Ustedes nos matan. Que un suicida, sí, yo soy suicida, pero no tanto. Y resulta que lo que pasa en el mundo del rock. Los técnicos de sonido de don Ramón se apiadaron de nosotros, porque nunca habíamos tocado con monitores. Yo nunca había tocado con monitores. Y cuando vieron que llegamos nosotros, yo decía, Ángel, que era el guitarra, estoy escuchando por aquí, no sé qué. Y los técnicos estos que venían todos de América y tal, vieron eso y dijeron, pero esto... Tuvieron el ramalazo este que por muy heavy que seas y muy rock, tienes un ramalazo sentimental. Vieron al pobre gatito así y todo eso. Se apiadaron nosotros. Nos hicieron un sonido que ahí está, impresionante. Siempre, por supuesto, como mandan los cánones, más bajo, la mitad bajo que ellos. Pero resulta que allí sonaba bien así. Los Ramones le pusieron a todo hostia, aquello era infernal. Hai que recoñecer que era un marrón ser teloneiro nun grupo como estes, porque ti ibas a velos a eles. Entón, calquer grupo, calquera formación que apareceran como teloneiros, daba igual que tocaran 5 minutos que 25. Yo a la primera canción con los ojos cerrados diciendo a ver por dónde vienen las botellas ya, prefiero, en vez de esquivarlas, voy a salir ya que directamente, a lo mejor no aciertan. Pero la segunda canción abrí y aquello estaban los alaridos y los gritos que lo estábamos haciendo bien. Que me estaba sonando bien la guitarra. Y nos salió, pues, esto que es la vida. Toma decisiones. No, la decisión la tomó que aquel día estaban aquellos técnicos, funcionó y nos salió el concierto de nuestra vida. Pero aún hay más. La cosa se quedó tan bien que ya en la última canción es cuando estallas toda la adrenalina y nos dio un ataque de nervios, a mí me dio un ataque de nervios. Y entonces ya tiré a la guitarra, ¡ay, aquella guitarra, era la única que tenía, la destrocé. Luego el batería empezó a intentar desnudarse, dándole patadas a aquello. Eso que vías a los Who, que no había, ¿no? Te estalla la cabeza y aquello. Entonces nos dio un ataque de histerismo, empezamos a intentar romper, había unos tíos enormes, nos sacaron pataleando, la gente gritando. Te estoy hablando hace 40 años, 35 años, que esas cosas no pasaron. Y entonces así fue la historia. Aquella no estaba nervioso. Ahora sí. Ahora sí, y cada vez más. Yo lo hago mejor ahora que antes, pero quizá sea más responsabilidad y más que por mí, para las personas que me dirijo. Entonces yo pienso que no puedo... Y entonces, pues, como todo el mundo trata de evitar eso, y algunos los evitamos de una manera, otros de otra, al final tienes que hacerlo como estoy haciendo ahora desde hace años, siendo tú mismo. Quería mirar para el guitarra o para el batería y los ojos se te van hacia él. Sí, miras para él, tienen muy carismático, sí. El naceu pa iso. E o leva na sangre, o seu ADN, o rock and roll, e, bueno, o sigue demostrando aí cos anos que leva. Yo sí é moi narcisista. A Yosi gústalle moito imitar os grandes ídolos do rock and roll. El rock tiene el sonido del golpe del corazón de tu madre. Y lo primero que oyes cuando estás oyendo es rock es... Entonces, ¿cómo te va a gustar? Por eso, el que no le gusta el rock and roll, pues no sé, será alguien que está haciendo una probeta o no puede. Cuando me preguntan de dónde me vino todas mis influencias, muy fácil. Las letras de Dylan cantadas en castellano con los Chilenos, con los riffs de guitarra de los Kinks. De ahí nací yo. Eso fue lo que me llevó a la música. Como non é raro na historia do pop e do rock, o núcleo duro dos Suaves estaba integrado por tres irmáns, Javier, Josi e Charlie. É dicir que nun principio todo quedaba na familia e na marxe de tolerancia duns pais comprensivos. Mi madre era maestra de pueblo, maestra rural. Pois imagínate nos años que era eso. Era dun pueblo que se chamaba Faramontaos, Faramontaos de la Merca. No había carretera. Ya había la carretera tenía el coche de línea que pasaba una vez a la semana. Y aún desde la carretera esa, lo estaban esperando los del pueblo de Faramontaos en una mula y llevaban a la maestra y o fillo da maestra, que era yo. Y yo con los niños de allí y todo, me movía con ellos y aprendí y hablaba en gallego. Se voy a contar hasta 12 en castellano, luego 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ahí sí en gallego. Entonces llegaba aquí y se reían de mí. Era un desclasado. Quizá eso fue después durante toda mi vida. Y entonces los 2 meses que me pasaba aquí no tenía pandilla de amigos, se burlaban de mí. Yo recuerdo, mira, ahora me hace recordar una cosa, cuando iba a comprar patatas fritas en el kiosco, dice, a mí que no me las den ardidas. Se estuvieron riendo de mí, que era, y aún lo recuerdo ahora, y hace más de medio siglo. Empecé a hablar castellano y empecé a hablar gallego, y de hecho estoy leyendo gallego. Mira, ahí tienes el ejemplo. Lee ahí, ¿qué ves ahí? Lee, levántate y lee lo que pone aquí. No, levántate, sigue lo que pone aquí. No, tírame, mira, te voy a decir, mira lo que leo, lo que leo yo. Bueno, aquí están los portugueses y mira, Daniel Rodríguez Castelao, Xan Manuel Pinto Villar, Cunqueiro, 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 Castelao, mira que pouco leo yo gallego. Mira, más, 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 más. Cunqueiro, Cunqueiro, el gran Casares, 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 Casares. Leo más, tengo hasta el Fausto de Goethe lo leí en gallego. Aquí, Fátache risco. Mira, como é risco? Aquí está. Te pillé, eh? Con qué risco, eh? Mira, Satanás, mira. ¿Quién tiene esto? Ta, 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 cha. Josi é fundamentalmente un contador de historias. Aí precisamente reside, eu creo que a habilidade e o interés do grupo. Todo lo que digo yo lo dicen las canciones. Lo que pasa es que al principio me escondía y contaba las historias en tercera persona. Luego ya me fui animando y ya son en primera persona. Estas letras non eran normales, non eran normales nin para o rock, que son as letras do rock a veces ser moito máis simples, estas son letras máis elaboradas, e ademais eran letras escritas parecía que para un home adulto, non para a xuventude. Conduciendo son las 6, la botella entre los pies, las penas viajan en coche. Hombre, y tanto. Un tema como Sempre igual, que o tema é a balada deles, o himno dos Suaves, é a historia de un traballador baqueteado por todas partes, ¿no? E sin embargo, a xente xoven aquelas letras chegaban. O tema este de 8 de la mañana, tal, dixéronme que el se inspirou, que sí, que foi verdad, que estaba de marcha, eso contado por el, que chegou de marcha, tiña que currar, xa sabemos onde, <laughs> pero non vamos a entrar aí tampouco. E xa lo así, 8 de la mañana, suena el despertador, te levantas de cama, que non se deitou, pero bueno, no dejes que la verdad te estropee una buena canción. Las canciones no puedes ir contra ellas. Si quieres endosarle tu speech, tu cosita a la canción, no funciona. Es la canción la que te puede. Eso suena muy raro y muy hippie, muchas cosas, pero las canciones andan por ahí. Y entonces tú eres un medio. Te andan revoloteando y las tienes en la cabeza tareando, y tú solamente eres un medio. Y como vayas en contra de lo que es la historia de la canción no funciona. Es la canción la que te puede, la que te lleva. A ver si va a resultar que tienen poder las canciones para a ver si va a resultar, a ver si va a resultar. Ah, no lo sé. No, no. Yo creo que sí. Hay una cosa que tengo que decir, que sepan todos, y ahora me dejo ahí. Yo os veo a todos, sé dónde estáis colocados, a la derecha, sé lo que hacéis, yo os veo. Eso que dice, oh, las luces me ciegan, que no puedo ver. Mentira, yo veo todo, sé la cara que ponen, no sé la cara que ponen, sé cómo se... Y alguna vez, en algún concierto dije, tú quieto ahí, ¿a dónde vas? No te des la vuelta. Se va a tomar una copa y dice, ni te muevas. Y alguna vez me tiene pasado que está así. Y se da cuenta, y se pone, y se da cuenta, entre miles de personas, se da cuenta que me estoy dirigiendo a él. En ese momento digo, ah, entonces digo esto, y ahora digo, ¿cómo lo voy a dejar? Cando no primeiro LP cantan en Ourense suena rock por todos os rincones, eu non sei se sería certo, porque estamos falando do 79, 80, eu non creo que por todos os rincones, non, pero desde logo por donde eles pasaban, sí. Siempre se ha dicho que éramos un grupo, bueno, bueno, después ya, al principio y después, un grupo heavy. Pero nosotros éramos más rock duro, rock garaje. Éramos un grupo de rock de garaje, lo que pasa que con canciones muy chulas, con riffs muy buenos y con letras también muy buenas. Dos Suaves nos medios de comunicación, tanto galegos como non, empézase a falar, empézase a escribir, salvo algunhas excepcións, desde fai 10 anos, non máis, os Suaves levan máis de 30 anos na carretera, e dende o principio, dende que salían de Galicia, enchían salas, enchían pabellóns, e porque non tocaron nun campo de fútbol, porque eu estou seguro que o encherían igual. 11 discos de estudio, 4 de directo, e xa nin menciono todas esas antoloxías, very best of, grandes éxitos que conforman a historia desta banda. Poderán sonar mellor ou peor. Hai concertos que acabaron, vamos, como Rosario de Aurora, pero é igual. Eles se entregan, eles son auténticos, non? Vinos en Boiro, tiña un cacho de camisa de cuadros de leñador desas de Yosi que lle arranquei aí, porque eu estuve diante de todo. E eu non viví unha experiencia así, vamos. E cos Suaves flipei e dixen, isto é o camiño a seguir. Quieto, se quedó en el suelo.